atención, y es que tanto o voceiro do Partido Popular como o señor conselleiro estenderon, expanderon o concepto de mentira ata uns límites que, dende logo, ten esgotado todos os matices da palabra mentira, non? Cae no engano cando dice que acabaron un sistema de acceso aos comedores escolares máis equitativo. É absolutamente un engano e é irrefutable. Co sistema anterior pagaban o 8% dos alumnos, agora paga por riba do 20%. E ademais, a cuota máxima que se paga por usuario pasou de 3,5 euros a 4,5. Esa é a realidade, señores do Partido Popular. Engano e ocultamento. Ocultamento, porque o señor presidente da Xunta, Teixeiro, reiterado, fala de que somos a comunidade que máis inviste en transporte escolar, que temos unhos gastos moi importantes de transporte escolar, e xa empezamos a estar preocupados, sinceramente. Non estarán matinando nun sistema de copago no transporte escolar, porque é un servicio complementario, igual que os comedores, e xa que o señor conselleiro sempre dice que non é xusto que un fillo de un diputado coma en un comedor de xeito gratuito, tampouco será, supoño, que utilice o transporte escolar. Están pensando neso, porque na lei de acompañamento dos orzamentos apunta certas maneiras e certos cambios. Polo tanto, ocultan a información en relación a esta cuestión. Que é o que pretenden? Tampouco explican aquí. E falsidade, ademais de ocultamento, falsidade. Como poden falar de equidade nun sistema educativo onde alumnado con necesidades educativas especiais ten cada vez menos recursos, menos profesorado de apoio, menos materiais para apoio, menos axudas? Vostedes marxinan o alumnado con necesidades educativas especiais, dándolle unha axuda lineal de 250 euros aos nenos escolarizados en centros de educación especial, e, sin embargo, o resto do alumnado con necesidades especiais escolarizado en centros ordenados lle dan a mesma axuda que os demás. E iso é unha marxinación clara. Iso non é unha mostra de equidade, nin tan siquera de igualdade de oportunidades. Iso é evidente. Falsidade e, desde logo, enredo. Enredo tras enredo. Dicen vostedes que están a potenciar o plan mellora de bibliotecas escolares, cando en realidade fixeron unha reducción dun 34% dos fondos para o plan de mellora de bibliotecas escolares nos últimos 5 anos. E iso que o plan inclúe o doble de centros, de 290 a prácticamente 600. Embuste, ademais de falsidade, engano, ocultamento e enredo, tamén embuste. Dicen vostedes que teñen un sistema de gratuidade solidaria de libros de texto, cando o único sistema de gratuidade solidaria que había era o que había antes, que era un sistema de préstamo que garantía un acceso universal e gratuito para todo o alumnado. E vostedes eso se o cagaron. E agora teñen un sistema de cheque educativo que fai que as familias teñen que pagar, porque a súa máxima non cubre nin a mitade do coste de libros e material escolar que teñen que pagar as familias. E, desde logo, manipulación. Manipulación escandalosa e burra, cando dicen que ten incrementado o número de horas a disposición da comunidade escolar, cando a reduciu. O sistema educativo galego conta con máis de 2 millóns e medio de horas menos de docencia pola súa culpa, porque eso asumindo que son 1.250 profesores menos, a razón de 37,5 horas semanais. Multiplique, é unha multiplicación moi simple, fago. E despois fala de FP dual, e desde logo é difícil de tolerar. Mire, voulle dicir o seu modelo de FP dual. Un exemplo moi claro, o de Posadas dos Arnés. A Diputación de Pontevedra, con dinheiro público, inviste 18 millóns de euros en construir establecementos hoteleiros. Toda unha prioridade en momento de crise nunha zona onde non hai hoteles, por suposto que non. E, ademais, lle entregan a concesión e a explotación deste servicio a un amigo de pantalóns curtos do señor Rajoy, compañero, excompañero del pupitre. Pero non solamente lle entregan, saben mal, a xestión, sino que despois asina un convenio que a Consellería de Educación para que o sistema educativo forneza de traballadores a precio de saldo a 400 euros mensuais para traballar explotados nestas pousadas. Ese é o seu modelo. Dende logo, eu quixera ser amigo de Rajoy, como este señor, porque os seus negocios asumen moi poucos riscos. Señor conselleiro, remato xa, señora presidenta, yo dixen ao principio, vostede un conselleiro do pasado, e máis, gastou a mitad da súa intervención falando de hai 3 legislaturas. E iso é a mostra clara de que vostede se move xa no pasado.